E a Taberna do Mincha, o segundo libro das crónicas dun filósofo tabernario, ou, se queredes, das historias do Mire que lle digo, debe moito á amizade. Non solamente por mercar o primeiro crónicas ou por animarme a escribir o segundo, senón por axudarme na tarefa, agasallándome coa semente de algúns dos seus relatos. Entre eles sei citar os ben queridos Antonio García Teijeiro coa súa Praia dos homes pequeniños, a Pipoliz e as historias de gardas civís civilizados, e a Laura, a nosa peixeira que agasalloume coa delicia Teño souvas, teño chinchos. Para rematar, permitídeme dúas incorreccións. Esquecerme de algúns colaboradores aos que xa mesmo pido perdón e ter unha especial mención para o meu irmán en tantas cousas, o Tabiño Ledo. Retratos en auga forte, trasuntos reais como a vida mesma das xentes da Limia, son da súa boca e da miña man O secreto do voto, Malos bois para unha xugada e o voto secreto. Ningún dos relatos citados é mal lugar por onde comenzar o libro.